Florencio Delgado Gurriarán. Florencio Delgado Gurriarán naceu en Córgomo de Valdeorras no ano 1903 e faleceu en California no 87. A súa biografía, como sucedeu con outros autores recentes, percorre prácticamente todo o galeguismo do pasado século XXI, con experiencias como o Seminario de Estudos Galegos, o Resurgimento Literario dos anos 30 e a defensa do Estatuto de Autonomía. E tamén momentos da nosa historia certamente dramáticos, como foi principalmente a Guerra Civil e o exilio. Florencio Delgado Gurriarán destaca pola originalidade da súa produción poética, que comeza coa edición de Deira en 1934 e que se desenvolve con distintos registros até case ao final da súa vida. Galicia incinda, Cantareiras, Cantarenas, O soño do Vieiro, unha obra que se inspira nos valores da súa terra de Valdeorras, nas paisaxes, nos costumes, nos tipos humanos, mas que non renuncia a outros registros, en parte froito das circunstancias vividas.